No, solo por... Solo... É por unha cuestión que dixo a concelleira, é dicir, é que acaba de decir sobre unha actuación referente a 2008. Quero que decir que a competencia en materia de transporte de ría vostedes sabrá das alturas que teñe, é dicir, non é do Concello de Moaña. O Concello de Moaña pode ter competencias. Igual que ahora mismo non estamos dicindo co alcalde fora de reducir as líneas, cousa que no seu día, cousa que no seu... Cousa que no seu día... Para eso. Un momento solo. Un momento solo, que no seu día, o alcalde que estaba aí sentado, si dixo que fora o actual goberno que reducira as líneas. E nos non estamos dicindo iso, que estamos dicindo é que faltou xestión neste caso. A competencia é da Xunta de Galicia. Quero lembrar que tanto nesta ocasión como naquela goberna o mesmo partido, o seu, que son os únicos responsables a nivel local. Son aquí gobernando, pero tiña competencia. Solo facer esa matización, é dicir, o que goberna a Xunta de Galicia é quen é, e gobernaba en 2008 e goberna ahora. Entón, quen ten que facer esa xestión, neste caso, é o Partido Popular. É o que ten que, é a quen tendes que presionar para que coñeza por fin o carácter público do sector transporte de ría é ao vosso partido. Despois, no 2013, en Saneiro, xa se tratou neste pleno unha moción referente ao transporte de ría, non que o acordo determinaba que neste caso, ti como concelleira de mobilidade, teña que facer unha serie de xestións. Ata agora non se informou das xestións feitas. Xa que dís que traballades tanto polo transporte de ría, por favor, se nos podes decir hoxe, xa que estamos falando deste tema, que xestións fixeste desde Saneiro 2013 que se adoptou este acordo e que logros conseguistes para mellorar o transporte de ría. Ah, por escrito, que estamos sempre na misma. Pero os escritos nunca chegan. A ver si me pasa como os escritos de Rosa, que estou esperando por eles, onde fai 3 meses. No, quien tenga que traer los escritos es el estilo rosa, ¿no?